Celta B1, Tropezón 2, Lealtad 1, Atlético Astorga 1, Langreo 0, Murcia 2, Marino 0, Zamora 0. Como sempre que entramos nesta categoría, está connosco Gustavo Varela. Que tal, Gus? Que tal, Óscar? Boas noites. Que nos contas dese Coruxo que, bueno, xa esgótanse os cualificativos para este equipo? Pero con respecto ao Celta, o equipo de moda no fútbol galego chamase Coruxo, porque o Coruxo leva 5 vitorias de xeito consecutivo e sumou a quinta nun dos campos, nun deses campos complicados dentro da categoría, o campo do Burgos, e ademais dun xeito que, bueno, invita ao optimismo, porque remontando. Aí estamos a ver o primeiro gol do partido, este golazo espectacular marcado para os aficionados do Ourense que nos seguen moito. Este gol é de Javi Hernández, o primo de Guti, que o ano pasado xogara no Ourense. E que pasou na segunda metade? Pois o Coruxo tirouse arriba, Rafa Sáez fixo un troco de carácter ofensivo, meteu no partido a Rafa Mella, e aquí estamos a ver o gol do empate. Bueno, un pouco de axuda sí que tivo, por esa falta de entendemento na defensa do Burgos. Marcou Moscardó, pero despois virían os goles de Rafa Mella e de Antúnez. En 15 minutos o Coruxo deulle a volta ao partido e... Detalle importante, Gus, non marcou Salinas. Non marcou Salinas, bueno, é que o Coruxo ten un plantel e non están a xogar, creo que xa o dixemos a semana pasada, nin Pedro Vázquez, nin Mateo Míguez, nin Valicenti, que é outra das fichaxes para este ano, e o Coruxo aí está. Non sei se é moi cedo para soñar ou se se pode soñar. Home, creo que a línea non é unha casualidade, xa o dixemos algunha vez, está dándolle continuidade ao traballo de como terminou a temporada pasada, e, bueno, creo que as incorporacións que fixeron foron moi ben feitas, moi estudiadas, tapando un pouco as carencias que o equipo tiña, e, bueno, pois o resultado co traballo está aí, e creo que non lle regalou nada a nadie o Coruxo. Xosé Luis? Sí, a verdade é que ten unha boa estructura, unha boa estructura, me refiro desde o porteiro Fernando hasta Antúnez, hasta arriba Salinas, e logo tamén cando se viron en dificultades de poder escoller xogadores que estaban lesionados, como Mateo, como esta xente, os que saliron cumpliron, bueno, non é unha casualidade 5 partidos gañados, é un momento dulce, esperemos que continúe, non? Pois escoitamos, se che parece, Óscar, a Rafa Sáez. No es fácil llegar al descanso con 1-0 en contra y tener la capacidad de meter 3 goles. Yo pienso que, no sé si no tanto por demérito de los Burgos, quiero pensar que más porque nosotros lo trabajamos bien, lo buscamos bien. Ya en los últimos 20 minutos de la primera mitad encontramos el guión de juego, llevando el balón a lo ancho del campo, tratando de no tener mucha prisa en llegar a la portería rival, y ahí encontramos una buena dinámica de juego que en la segunda parte materializamos con los goles. Dous equipos que necesitaban non perder, que necesitaban sumar, eran a Sociedade Deportiva Compostela e o Racing de Ferrol. E partido que vimos na segunda canle da Televisión de Galicia, ningún dos dous perdeu, non sei se o empate, tal e como estaban as cousas en Santiago e en Ferrol. Se pode decir que é bo para os dous. Sí, creo que non lle fai moitísimo dano a ninguno dos dous. A primeira parte foi bastante equilibrada, na segunda creo que o Compos fixo un pouquiño máis co Racing para poder levar o partido, pero, bueno, se analizamos o final, o cómputo xeral do partido, creo que foi xusto que un equipo levara un punto cada un. Aí estamos, vimos primeiro o lanzamento de Manu Moreira, despois esta cabezada, despois do centro de vela de Joselu. Que lle pasa a Joselu? Xosé Luis, que non acaba de marcar, falta ese primeiro gol. O ano pasado entraban de calquera xeito, este ano non entran de ningún xeito. Sí, é unha mágoa porque é un dianteiro de gol. A verdade é que o Ferrol eu creo que é un equipo que vai a ir a máis porque ten xogadores de calidade e bueno, xogadores que se moven ben, que enlazan ben, e cando eu creo que cando se conxunten van a entrar Joselu e van a subir e van a subir na clasificación e van a facer goles, non? Que me dicides deste lanzamento, a saída dun córner, o balón marchou moi pretiño do pau, esa volea de Jimmy,
xa son oportunidades da segunda metade, este lanzamento de falta de Adrián Cruz, houve oportunidades para ambos os dous equipos, puido moverse o marcador, pero, bueno, ao final o resultado de empate pode considerarse como xusto. Outro lanzamento de falta, boa intervención de Ramón, como dicimos, buscou máis o gol o Racing nesta segunda metade, non chegou ese tanto, e o Racing, bueno, os dous equipos que quedan moi parellos na clasificación, 7 puntos o Compostela, 6 o Racing. Levamos 3 en casa, non conseguimos ganar, isto sempre un pouco afecta ao grupo. Afecta ao grupo. Hoxe, repito, polo menos cerramos o partido cando tiñamos que cerrar e cando nos outros dos partidos nos costou o partido, hoxe nos costou, aínda que, repito, nos quedamos cortos, porque realmente o que necesitaba o equipo era enlazar 2 victorias. Non o vin da mellor maneira posible, non? Cando gaña sempre alegría, este partido deixanos un pouco tocados, pero bueno, sabemos que hai que ganar o seguinte partido e ter a portería cero importante tamén. Me voy con una sensación muy agridulce, porque creo que hemos tenido las opciones tanto a balón parado como en jugada, yo creo que al menos para haber hecho algún gol. Y el Racing de Ferrol, pues no sé si ha tenido claras. No lo sé. No me viene ahora, flash de esos que dices. Entonces, por eso me voy con esa sensación de que podíamos haber, yo creo que rascado 3 puntos aquí y hubiesen sido pues, el colofón a, yo creo que a un gran trabajo y a un gran partido. O Somozas é o que non acaba de erguer a cabeza, Gus. E sobre todo Antas. E sobre todo antes, efectivamente. efectivamente. Que, bueno, tivo a máis mala sorte imposible neste partido. Veremos esas imaxes. Un Somozas que, de verdade, na primeira metade dispuxo de moitas e boas ocasións. Estamos a ver esta de Eber, despois esta outra de Jordi Martí, nun campo complicadísimo, como é o da Unión Deportiva Logroñés, que, bueno, só hai que ver a clasificación, é o líder. E o Somozas conseguiu facer o máis difícil, que foi ter ocasións e marcar o gol. Vaya golazo. Adiantarse no marcador, estábamos no minuto 38 da primeira metade, pero nos últimos minutos da primeira parte pasou todo o infortunio, todo o malo que lle podía pasar aos Somozas. Primeiro, golpe na cabeza de Antas dun compañeiro de Jordi, Antas que tivo que ir ao hospital. Está ingresado nun hospital de Logroño, quédase 24 horas por precaución, pero, según nos dixo o seu técnico Michel Alonso, sen ningún problema para a súa integridade física, nun principio volverá mañá pola tarde. Tranquilidade, e está todo total tranquilidade. E na seguinte acción, despois de levar Antas ese golpe, marca o gol do empate a Unión Deportiva Logroñés. E ao pouco de volver do descanso, este é o que sempre queredes evitar os adestradores. Goles nos 5 últimos minutos da primeira metade ou nos 5 primeiros minutos da segunda. Posiblemente a situación de Antas descentrou un pouco os compañeiros, porque, bueno, cando un compañeiro teu se va do campo sin saber a gravedade, pois mira, situacións que ves ti que falta un pouco de concentración. Pois marcou Ubis de penalti, outro ex do Ourense, vimos o gol de Javi Hernández, este de Iker Alegre, grandísimo xogador que tivemos a oportunidade de desfrutar no fútbol galego a temporada pasada, e o Somozas aínda tivo arrestos para marcalo 3-2, ese gol de Diego do Pico, pero quedou aí a reacción e ao final moaga pro Somozas, que sumou unha nova derrota, 19º con 3 puntos. Contento por la imagen que dimos aquí, pero triste por, bueno, no haber sacado nada en un partido que creo que merecimos haber, yo creo que diría casi ganado el partido. Now don't it feel good to just yell out? 'Cause I wanna hear you, don't hold back nothing. Just let the people all sing along.
bet you we get the party jumping. If you really love me like that, let's take it right back. You got to let the whole world know on this megaphone. On this Vaya tarde de derbis galegos que temos o vindeiro domingo aquí na Liga das Cidades, especialmente este derbi de Ferrol-Terra entre os Somozas e o Racing de Ferrol, despois o Compostela Celta B, a verdade que vai ser unha tarde moi intensa nesta categoría, unha segunda vez, da que a xente, os nosos espectadores tamén, teñen cousas que decir, Charlie. Sí, sobre todo o derbi, que sí que se produciu onte entre o Racing de Ferrol e o Compostela. José Alberto no Facebook di que mereceu algo máis o Racing de Ferrol, pero de todas formas que queda co fútbol da temporada pasada que facía o equipo con aira. Antón di que mellor o Racing, aínda que deixa moito que desexar no apartado de intensidade, faltalles a garra que tiñan antes da temporada pasada. Volveremos Compos, di que mereceu gañar o Compostela, que por certo boa afluencia do público de Santiago a pesar do alto prezo das entradas. Marcos di que o Compos soubo frear a Joselu. Brais pola súa conta fala do Coruxo, di que é o equipo revelación, sobre todo tendo en conta o que pasou a temporada pasada. E hai unha queixa, unha pregunta que se repite bastante desde a semana pasada, e esta que nos preguntan que pasa cos partidos do Celta B. O Departamento de Marróns e de Queixas, o primeiro oficial é Óscar Benito, o segundo Gustavo Varela. Non sei se queredes O primeiro contestar. oficial, neste caso, delega gustosamente no segundo que o que vai explicar mellor Que por pasa qué. cos partidos Que do Celta pasa B? cos partidos do Celta B? Sobre nos partidos da casa hai unha negociación aberta entre esta casa, Televisión de Galicia e o Celta, e mentras non se resolva, pois non podemos ter esas imaxes. Nos de fora sí. Esperemos que se resolva canto antes. Bueno, pois dúbida resolta, Clariña, agora en serio, a ver se se resolve pronto. Fenomenal, canto antes mellor, porque a verdade é que nada máis longe da nosa intención que non dar todos os partidos de todos os equipos galegos e todos os resumos, así que canto antes se resolva, mellor por parte das dúas partes. Imos repasar a clasificación da segunda vez. Aí está, coa Unión Deportiva Logroñese e o Coruxo, en todo o alto da táboa con 16 puntos. Despois están o Oviedo e o Guijuelo con 13, e con 12 xa aparece o Celta B xunto a outro filial, o Valladolid B e o Murcia.